O xulgado de instrución número 3 de Santiago vende citar a declarar o exdirector xeral de Planificación Enerxética por un presunto delito de falsidade documental en relación coa mina de Sanfins. Xunto con Bernardo Taoces deberán comparecer no xulgado o exxefe do Servizo de Enerxía e Minas na Coruña e outros 2 altos funcionarios deste departamento. Será o 21 de setembro cando prestarán declaración no marco dunha causa penal na que tanto a Confraría de Noia como as asociacións Ecoloxistas en Acción e Verde Gaia están personadas como acusación particular. Impútanse varios delitos, entre eles o de falsidade documental, por varios informes emitidos para presuntamente beneficiar a empresa concesionaria da mina de Sanfins. Refírese concretamente ao intento de facer pasar a presa de residuos mineiros como parte das instalacións dunha central hidroeléctrica inexistente. A acusación sostén que os mesmos responsables tentaron ocultar a existencia da contaminación con metais pesados e insistiron en que non era necesario someter o proxecto a unha avaliación ambiental, algo imprescindible para a continuidade da explotación.